Hola, hola filliños. Bueno, hoxe no Café con Demi estamos con Surso Rodríguez, que aparte de ser meu primo político, pois que non o sepas, vai nos explicar quen é. Hola Sur, buenas tardes. A ver, explícalle aos meus seguidores quen eres. Teu primo político. Pero aparte do meu primo político, a que eres e a que te dedicas? A ver, hoxe por hoxe son concelleiro polo BNG en Camariñas e dedícome ao urbanismo, que é ao meu oficio, eso que me dedico. Moi bien. E como acabastes a túa... Como te decidistes a entrar en política, digamos? A ver, non é unha decisión que ti dixas un día entro en política, non. Eu creo que xa desde os 15 anos xa tiña inquietudes por cambiar as cousas e as cousas para cambiarlas tens que empezar pola pequena política que é na asociación de veciños, na asociación cultural e todo o rollo e ao final das o paso e decides intentar cambiar as cousas desde a política que é o común de todos e gestionar o común de todos e loitar por cambiar as cousas. E sempre tuvestes claro, non? Que querías Sí, axudar e todo. claro, sempre tuve moi claro. Moi bien. Escoita, isto sí que interesa, escoita. Sabes que a semana pasada tuve a miña querida Begoña, que é a súa rival. Entonces, como rival, ti ves que esa rivalidade entre ti e máis Begoña? Hai discrepancia política, sin duda, moitísima discrepancia política e por como se fan as cousas e tal, pero a Begoña eu teño un cariño especial porque a conozco desde que era rapaz e como boa veciña que é, non vou criticar nunca a ninguén polas súas cuestións políticas, non? Calquer persona que se meta en política, para mí merece un respeto porque é dar un paso adiante por intentar cambiar as cousas desde o seu punto de vista. Eu moitas veces penso que eses puntos de vista poden estar equivocados, pero o meu respeto é sempre o máximo, non? Moi bien, moi bien. Entonces, como a veciña, leveste genial con ela, como a rival política tamén. Sí. Bueno, escoita, que titular che gustaría que salira en prensa local ou en prensa nacional? Que dous titulares che gustaría? Boa pregunta. Mira, a nivel local eu tiño claro que se arranxe xa a estrada de Ponte do Porto a Camelle e o seu brazo Arou, porque é unha carretera que eu creo que nos pode traer disgustos daqui a pouco tempo e necesita un bo arreglo, un cambio de trazado e eu creo que así como un titular esa sería unha boa ou despois que cambiaran moitas cousas así a nivel do concello, que recuperáramos espacios para que xoguen os rapaces en Camariñas, que en Ponte do Porto, en Camelle tamén, que teñamos espacios cubertos para os nenos, que non os temos, sobre todo na escola e algunhas cousiñas máis. E titular nacional? Evidentemente que non sigan morrendo nenos en Palestina e que Palestina recupera a súa libertad e a súa autonomía. Ai, ojalá. Eso é verdade. Eso creo que o desea todo o mundo, vamos. Si puderas falar co teu yo del pasado, que tres cousas lle dirías, Ur? Veña, pensa, Tres cousas, só tres cousas. A primeira sempre teño claro, que aprendas música. O sea, diríalle ao yo do pasado, aprende música. Pero a escribila, leela, interpretala, todo. A mí a música encántame e é un arrepentimiento que teño desde rapaz non aprender música desde rapaz. Outra que tería, pois é abrazar máis a xente e expresar máis os sentimentos. Que bonito. Isto para todo o mundo, para todo o mundo. Temos que expresar máis os sentimentos, decirlle as persoas que viven con nós que a queremos, porque despois xa non están con nós moitas veces e arrepentímonos de non abrazar máis, de non dar máis bicos e todas estas cousas, non? Que creo que é importante. Como a bo gallego, mirando a cámara, por favor, chimichurri sí ou non? Eran tres cousas. Entonces, chimichurri no churrasco non. A carne daqui é tan boa, que faz un churrasco solo con un poquinho de sal e xa está bo. O chimichurri está ben para cando faz un bocadillo, cousas así e tal, pero o churrasco ten que ser chimichurri. Sí, escoita, perdón, faltanos a terceira cousa. Hostia, é verdade. Eran tres cousas, cosas del directo. Non sei, que lea moito máis, o sea, desde rapaz hai que ler moitísimo máis porque estamos perdendo e agora de adulto intentas ler e diste, hostia, non chega a vida para ler tantas cousas e ver tantas cousas e meterse un poquinho máis na cultura. O sea, as túas tres cousas resumímolas en música, abrazar a xente e ler máis. Correcto. Vale, eres de café ou de té? Ui, o café é fundamental. Nesta vida sin café non se vive. Pero de vez en cuando un té cunha pingiña de anís como facía a miña abuela Lola, eso dá un gustiño, sabes? Sobre todo estes días de inverno que está así todo tan fresquiño, tan tal, un té con un chupito de anís, así, está guai. Bueno, pois hasta aquí a entrevista con Sur. Foi un honor e moitas gracias, Sur. Gracias a ti, Demi.